A pesca galega é en tensión polos posibles recortes de cotas en especies importantes. Europa prevé reducir un 70% a cantidade de xarda para o vindeiro ano, algo ao que se opoñen os pescadores de Galicia. O sector pesqueiro galego non albisca un futuro certo e un dos porqués é a incerteza que hai alrededor das cotas dispoñibles para o vindeiro ano. A comunidade científica representada polo Consello Internacional para a Exploración do Mar, ICES, ven de recomendar á Unión Europea un novo recorte en especies tan importantes para a flota de Galicia como a xarda. Pois estamos á espera, non? Á espera que sean definitivas as cuotas, que será a reunión que terán en Bruselas será o día 13 de diciembre, mais ou menos cando saberemos as cuotas definitivas, e o que estamos intentando é estar unidos para que non nos fajan eses recortes tan anunciados como están, non? Estamos falando dun recorte dun 76% da cuota da cabala, unha pesquería moi importante para todo o sector pesquero español, non solamente para a pesca artesanal, sino para toda a pesca de litoral e diferentes oficios como arrastre, cerco, anzuelo. E, bueno, sabemos que se ese recorte si fora arriba, ainda que non creemos que sea o 76%, pero sabemos que a mitad, polo menos, cando se fala desa cantidad, a mitad polo menos quedaría. Iso sería, bueno, a puntilla, non? A puntilla que para o sector. Xa que a esta reducción habería que engadirlle recortes en máis especies. Xurel, recorte do gallo, recorte do rape, e, bueno, infinidade de cousas, esa non digamos do lirio tamén, non? Recorte da xarda motivado pola sobrepesca de países de fora da Unión Europea, polo que se reclama diálogo para que os profesionais da Unión Europea non sufran as consecuencias. Estamos dicindo hai anos que a cuota non era suficiente para todos. Toda a pescaría dos 27 estamos sufrindo aqueles recortes, aqueles rebaixos, facendo un sacrificio enorme para non pescar e para conservar a pescaría, e sabemos que eses países como a Irlanda, como a Noruega, como a Islas Feroe, se están autoasignando cuotas. Bruselas sabio, en cambio nunca tomou medidas, nunca se tomou represalias contra eles. Entón, claro, nos vemos dicindo que se a gente ten que recortar agora mismo, serían eses países que non respetan a pescaría e que se están autoasignando cuotas a maiores da que lle pertenece, non? Entón, queremos que o que ten que facer o sacrificio ahora mismo serían eses países e non sería a nosa pesquería, que somos os que máis estamos protegendo o recurso. No caso da xarda sería un golpe forte para o sector, xa que é unha especie a que recorren moitas flotas. Nos encontramos en unha tesitura que este ano, polo que estamos escoitando, non son fijas, como digo, hasta o 13 de diciembre non saberemos nada, pero estamos vendo que, por exemplo, a cuota de badeixo, que queren poñer cuota cero, e sabemos que a cuota de badeixo non é por un ano, que é bianual, son de 2 en 2 anos. E a cuota de badeixo é unha pesquería das máis importantes que temos hoxe en día o que é a pesca artesanal, non? Sabemos que non temos unha pesquería objetivo, que a veces sí, que temos por temporadas que vamos ao badeixo, pero a maioría de todo o ano é pesca accidental, non? Pesca accidental do que vive o que é a pesquería, a pesca de baixura, a pesca artesanal, non? Como os miños, palangrillo e outros oficios que andan. Unha especie que se sumaría tamén á lista que os pescadores non poderían capturar. Que non temos cuota xa de, por exemplo, un raya mosaico, o xurel na octava non tiñemos casi xurel ningún, e na novena tamén pouca cuota temos, e a pouca que había, pois non había xurel. Agora co badeixo e co tema da cabala sería a puntilla, sería a ruína para toda a flota, non? Os profesionais temen que os recortes se produzan tamén de forma significativa en peixes como o galo ou o rape. As pesquerías que están en altura, barcos de altura, ao non poder pescar esas especies, trasladaríanse para outros caladeros, onde nos afectaría, como outros caladeros onde se está pescando merluza, onde se está pescando besugo e outras especies, non? Trabajo terían que pescar. Entón, claro, nós o que vimos dicindo é que terían que facer outra clase de estudios ou repartir, por exemplo, por poñer un exemplo, o tema do badeixo, terían que facer 2 estudios, 2 zonas diferentes. Sabemos que quen ten o problema máis grande do badeixo, que é Francia, pero claro, para a nosa zona aquí hai badeixo, na octava, na novena, de Asturias ou de Cantabria para baixo, para sur, sí que hai badeixo por todos os lados. Entón, non podían facer os mesmos estudios para un lado como para outro. Outra baixada que se propora é a do lirio, especie clave en Ribeira. Para nós é moi importante, non? Unha das pesquerías máis importantes que temos. Hoxe en día o arrastre está sufrindo as consecuencias do que non toma xurel, non toma moita cantidade de merluza, do que se estaba defendendo era do lirio. Se hai ese recorte tan importante no lirio, as empresas van a ver abocadas a amarrar, eso está clarísimo, non? O sector coñecerá a mediados de decembro que cotas terá disponibles para o vindeiro 2026.